A boa noticia para os clubs galegos producíase na mañá do domingo 29 de abril, coa vitoria do club Adas Proinor que se enfrontaba na primeira división masculina nas pistas da Malata en Ferrol ao Real Club Celta de Vigo, o Atletismo Narón e a Universidade do País Vasco. Nos 100 metros lisos sería o atleta do Real Club Celta Miguel Gómez o que lograría a mellor posición dos atletas galegos, ao entrar segundo cun rexistro de 11.23. Soy Sol de Plata Saquetos, corredor de 100 metros del Adas Proinor. Y acabo de correr los 100 metros y los he ganado, pero me he trastabillado en la salida, pero aún así el buen tiempo me ha permitido remontar en la carrera y en fin, espero que nuestro equipo gane esta jornada para poder luchar por el ascenso. Nos 200 metros lisos, boa actuación dos atletas representantes do Afrelú Narón, Rodrigo Avellaneda e Mauro Triana, que foron primeiro e segundo con 22.00 e 22.44 respectivamente. O atleta do Adas, Enrique Prego, cun tempo de 50.43, vencía na proba dos 400 metros lisos. Segundo sería o céltico David Álvarez, con 51.16. Hola, soy Enrique Prego, por el Adas Proinor. Hoy competí en el 400 lisos, bastante bien, lo gané bien, sin problema en el isquio y nada, a seguir entrenando. A proba dos 800 metros lisos foi unha carreira táctica, na que Ismael Costa se desenvolve con certa facilidade, demostrou no vencendo con un 56.88. Nos 1500 metros, bons resultados para dous novos atletas galegos, Carlos Porto, que foi segundo, e Santiago García, que foi terceiro nun apretado final. A proba dos 3000 metros rompese dende o inicio, realizando o vencedor, Khalid Merroune, unha marca de 8.20.83. Cuarto e mellor galego foi Ayaú Naguipi, 9.03.22, e quinto atleta Real Club Celta, Pablo Regadas, con 9.05.02. Nos 3000 metros obstáculos houve un duelo interesante entre tres atletas galegos, Gilberto Álvarez, Juan Antonio Pousa e Gonzalo Vasconcelos, vencendo o primeiro con 9.14.31. Nas probas de balos, superioridade de dous homes, o decatleta do Celta de Vigo David Gómez nos 110 con 14.96 e Samuel Paz do Afrelú Narón nos 400 metros balos con 53.19. Hola, soy Samuel Paz, he participado en los 400 metros vallas y en el 4x400. En ambas hemos conseguido una buena victoria, la primera individualmente, la segunda con el club. Y sobre todo contento por esta última prueba, el 4x400, que ha salido espectacular. Y nada, las expectativas, la semana que viene el Campeonato Español Universitario, a ver si sale todo igual. O atleta olímpico David Gómez tamén cun salto de 6.85 sería segundo no salto de longitude. Hola, buenos días, son David Gómez, estou disputando o Campeonato Nacional de Clubs nas pistas da Malata de Ferrol. Hoxe fixen o salto de longitude e os 110 metros valados. No salto de longitude, bueno, pesamos problemas co tornamento, loguei a cadar 6.85, que me deu o segundo posto. Bueno, contaba con facer un pouquiño máis, pero bueno, sen coller tabla é o que pude facer con 4 intentos, non hai queixa. Nos 100 metros valados, ainda non sei que marca fixen, porque acabo de rematar, pero quedei primeiro e ben, tamén con máis sensacións. Levo 2 semanas entrando moi mal, tive unha esguince cervical que me tivo con collarín unha semana, e bueno, estou de reaparición, digamos, pero a verdade fora diso estou moi ben de forma, con unha boa proyección para estar nos vindeiros Xogos Olímpicos. Teño en breve, dentro de un mes, o Campeonato de España de Federacións Autonómicas de Probas Combinadas en Tenerife, donde vou intentar acadar esa mínima que me dé para os Xogos. Na proba de salto con pértega, o vencedor sería o atleta do Adas Proinor David Ferrer, con 4.20, mesma altura franqueada tamén polo segundo clasificado, Guillermo González. Agás o lanzamento de xavelina no que venceu o atleta veterano Luis Nogueira cunha marca de 58.48. As vitorias nas probas de lanzamento foron para os atletas do Real Club Celta de Vigo, Nuno Martins en martelo con 58.67 metros,
e o peso para Fernando Paredes, cun mellor lanzamento de 14,87. Hola, son Luis Nogueira, acabo de participar na proba de lanzamento de xabalina representando Adas Valdeorras no Campeonato de España de Primeira División de clubs. Tuve creo que a sorte de que gañei a proba, que é un pouco extraño que a estes anos e vestindo estas canas andeu por aquí, pero bueno, sempre me encanta competir cos rapaces, inda que teño que confesalo que xa está chegando o tempo de deixala. Un saludo. No salto de altura, a vitoria foi para David Bolado da Universidade de País Vasco. O mellor atleta galego tivo que conformarse ca terceira posición. Este foi Antonio Molina do Adas, con 1,85. Sergio Fernández do Adas foi o atleta que logrou o mellor salto no triplo, con 14,16. Moi asustado estivo o segundo posto entre Alberto Lena, 13,40, e Manuel Martínez, 13,38. Nas probas de relevos, a vitoria en 4x100 foi para o Adas, sendo descalificado o equipo do Real Cruz Celta de Vigo. No relevo longo, os 4x400 gañaron os homes do Afrelú Narón, cunha marca de 3,25,55. En resumo, neste encontro de Primeira División, vitoria para o Club de Valdeorras, o Adas, segundo posto para o Real Cruz Celta de Vigo e cuarto posto para o Club Afrelú Narón. Bueno, a xornada de hoxe, evidentemente, para nós era unha xornada histórica, non? Era a primeira xornada en Primeira División, e inda que, bueno, houve baixas como todos os equipos neste tipo de xornadas, o certo é que a xente que veu cumpliu, como en cualquier competición que se precie, pois con altibaixo, non? E o que máis contento me deixou é que, bueno, pois sobre todo nalgúna proba, pois que algún atleta, bueno, pudo ter un mal día, traicionaron os nervios, sempre estaba o compañeiro que realmente pois suplía ese posto que ao mellor se podría perder. Evidentemente, creo que a regularidade é a palabra que resume a actuación, e inda que evidentemente pois houve algunhas probas nas que podemos facer un pouquiño mellor, tamén houve outras nas que houve resultados inesperados e, bueno, que nos dieron tamén bastantes puntos. Nada, moi contentos, agora pensar na segunda xornada na que esperamos poder darlle tamén oportunidade a algún dos atletas máis xóvenes, xa que, bueno, o importante era ganar esta xornada e poder estar na última no grupo para non descender, no grupo que se xoga a fase de ascenso, e penso que este resultado é un paso moi importante. Esgotouse o noso tempo. O equipo deste programa está a preparar xa os novos contidos para a vindeira semana, nos que destacará o Campeonato Galego da Milla en Ruta, a disputar no Concello de Padrón. Grazas pola súa atención, vémonos na seguinte edición de Citius Altius Fortius.